este verán. Galicia por diante na Radio Galega. Te miraba desde lejos cuando solo era una niña. Te soñaba en los rincones más oscuros de mi vida. Y eras cálida y distante, y eras un sueño imposible. Sin reconocer tus pasos, yo jugaba a descubrirte. Miel de sabor agridulce, destapando mi escondite. Y eras cruel y generosa, un camino inalcanzable. Porque a nosa seguinte convidada non é unha artista máis que ven facernos unha visita. Ademais de ser unha das voces máis queridas do público, é tamén amiga e compañeiro do Galicia por diante. Un talento tan descomunal que ata foi que... Sacalo antes, eso tamén está guai, porque como, bueno, pues fago, mezclo, o sea, produzco, mezclo e sale, bueno, eso está... Tamén é divertido que non haxa tanto tempos de espera. E vaya cambio, vaya tema, vaya vídeo, vaya todo con este Hi My Love. Sí. Hai un cambio tamén, Isabela, non? Con esta canción. Sí, hai un cambio bastante grande porque, bueno, foi un punto tamén que entrou a traballar con nós, con Mateo e conmigo, Edis Dead, que é un produtor de electrónica, o que nos seguíamos e que nos gustaba moito o que facía. Bueno, escribínlle sin esperar que quixera currar con nós, pero el gustoulle moito o proxecto. Tamén foi como sabia nova para o proxecto, para min a nivel creativo e compositivo. Entonces, bueno, é un cambio. Eu, como ben dicías antes, son unha persoa que sempre busco cousas novas para facer, non me gusta facer sempre mesmo. Evidentemente, son eu a que as fago, por lo tanto, vai ter a miña esencia sí ou sí, non teño medo de perder eso en ningún momento, que igual antes sí que estaba máis inquieta, non, con eso, con perder eso, pero ahora é como que non teño tanto reparo, non me xuzgo demais, sabes, fago que me... Pero incluso no vídeo tamén vemos unha Isabela aí que bota por fora, non? Sí. máis brutal. Sí, en realidad eu penso que o tiña un pouco escondido. Acórdome moito de Rosa Cedrón, cando iba con ela a clases fai moitísimos anos, que me decía, tes un paxariño aquí na garganta e telo enxaulao, non o deixes sair. E pásame a veces eso a nivel creativo, ainda que despois o instinto me leva a sacalo, pero sí que dentro tiñao, pero bueno, é como que estaba aí un pouco aí, no, enganchado. E saiu de que forma? Escoiten, este é o novo tema de Isabela, Hi My Love, que é un adianto do que será o seu novo traballo que publicará a finais de ano.
temazo, que ademais co vídeo ainda é moito máis brutal, moito máis das entranas da propia Sabela, que non debe ser fácil tampouco mesturar o que é música electrónica e manter as raíces como hai unha especie de maxia aí. Sí, é unha mezcla bastante curiosa, porque tampouco é, o sea, eu non aínda que bebo da música tradicional, non é o meu background na miña carreira musical, pero sí que é algo que teño 100% comigo e que sempre vivín e que me dediquei a eso tamén no seu momento, non? Entón é unha mezcla entre pop, electrónica, pero tamén raíces, pero sin caer como no típico, non quería caer no típico demasiado, porque eu sí que creo que cada un ten que atopar o seu espazo artístico e descubrir ese non. O sea, podes xogar a mezclar, non? Pero cada un ten o seu propio espazo artístico. Entonces creo que é interesante. Pero tamén ser valente para facelo. Dice, vou explorar isto, a ver que, sí, non? Claro. Sen medo. Sí, a ver, sen medo non, porque sí, con medo va sempre, sí. O sea, cando estou creando non vou con medo, pero cando sale ao público, evidentemente, o sea, eu sigo tendo inseguridade por decir, bueno, gustará, non sei como irá, porque ao final é o meu traballo tamén. Entonces, hai como unha contradicción, algo artístico que che gusta facer, que che sale de forma innata, tamén queres facelo cada vez mellor, evidentemente, pero tamén é do que comes diariamente, é o teu traballo, entonces queres facelo ben e queres que chegue a xente, porque senón dificilmente vai seguir sendo o teu traballo, non? Entón, bueno, esa contradicción, pero eu creo que eso non se me vai pasar nunca. Bueno, pues dame impresión. Eso quer dicir que estamos vivos, non? Sí, dame impresión de que sí. Normal. E que che di? Xa hai uns días que saiu publicado o tema, non? Que che está dicindo a xente, o teu público? A verdade é que a xente respondeu super positivamente, gustoulle moitísimo. Eu odio mirar números, pero é certo que se veu que o lanzamento claramente fora moito mellor que outros, por lo tanto, quer decir que a xente lle gustou. Creo que tamén porque, bueno, trae un poquinho de aire fresco, non? Viñamos de Ceniza, o último disco era moi intenso, moi oscuro, e de repente isto é un cambio bastante significativo. En galego, que xa me apetecía tamén volver a sacar de primeiras un tema en galego. Sí, que xa tes temas incluídos noutros discos, non? Pero... Sí, pero gustábame focalizar, porque, bueno, tiña este tema que merecía 100% ter este protagonismo, e a xente gustoulle moito, a verdade, estou contenta. Non é por menos, 6 de xullo en Betanzos, no Festival do Pasatempo. Sí. Compartindo escenario, ademais, con quen ese día? Con Bustamante. Con Bustamante, exacto. Fantasía pura. Guau, non, esa é unha noitaza esa, O sea, imagínate este verán, Bustamante. Despois no Sonrías comparto con La Oreja de Van Gogh. O sea, tú imagínate, a miña adolescencia, É verdade. Bueno, máis a miña que a túa. Non, La Oreja de Van Gogh. Máis ou menos, sí. Sí, tamén, claro. Sí. A ver, eu teño... E levantaxesme a moral, pues igual o meu Manolo Escobar, non? 1 de agosto no Festival Sonrías Baixas en Bueu e o 20 de xullo tamén no Náutico de San Vicente, no Grove. Tamén un escenario para min super especial, porque é un sitio onde pasaron grandes artistas e pasan. É unha pasada do Náutico, unha cousa absolutamente increíble, un fenómeno único. É un fenómeno único, é certo, porque encima eso, eles non anuncian os artistas, o anunciamos cando vamos, pero eles non, pero é bonito tamén, porque a xente que vai ali vai por escoitar, a ver quen hai. O sea, pode ser evidentemente que vayan por a ver se hai alguén, no, que lles gusta, pero igualmente está chulo. De feito, outro día contáronme que había un festival en Asturias, que tamén... En Asturias era en Castellón, bueno, non sei, que tamén facía un pouco eso, xogaba eso, naide sabía quen iba a ir ao festival. Entón, claro, como naceu así, a xente iba a ver que se atopaba. E tamén me parece bonito esa inocencia, non, de ver o que te atopas e non ir buscando, claro, todo o tempo. Sí, é chulo eso. Oi, falabas que as túas sensacións a hora de sacar un disco, un tema que non muda, non, que sei que es con esa incerteza a ver como responder ao público, e cando subes ao escenario, as túas sensacións cambian, esa incerteza por non saber, ese respecto tamén a xente que te vai ver, como esa relación? Pois, cando subo ao escenario,
transfórmome bastante, a verdade. É como que tamén me sinto arropada polos músicos, tamén ten capacidade de adaptación un directo, en realidade. Tú vas modulando a tua enerxía en función de como ves a xente, de como vai respondendo, do que o público necesita. Porque iso séntese dende arriba, non? Sí, 100%, o sea, séntese moi preto, ademais. O sea, ainda que se estén lonxe, séntese moi preto se a xente está enganchada. Non me refiero a que este movéndose e tal, porque hai veces que a xente non se está movendo, pero ves que está totalmente enganchada ao que está pasando. Entonces aí sí que é certo que tamén esta xira que fixemos agora, esta primeira parte, que fomos por moitísimas salas do panorama nacional que eu nunca pisara co meu proxecto individualmente, pois tamén me sirveu para entrenar, non, esa capacidade de liderar o show, de movelo, de adaptalo en función da xente que había, porque a veces había pouquiña xente, a veces había moita, e a veces estaban máis baixiños de enerxía, outras a tope desde o principio. Entonces eu, claro, cando estaban a tope desde o principio, incluso me levaban a sorpresa, porque digo, hai que coller, sabes, enerxía xa. Sí. E os teus soños, os soños desa nena rapaza que dá pasos de xigante con Operación Triunfo, depois chegan os concertos, os discos, todo pasa moi rápido, pandemia de por medio. Unha é consciente de todo o que está pasando, pisa o freo, mira cara atrás e que ve? Pois a verdade é que eu sempre peco de ser demasiado humilde, quizás non. Humilde non é a palabra, pero como que non valorar o suficiente, non valorar o suficiente os logros que tiven, non? E que tampouco dá moito tempo, non, a digerilo. Non dá moito tempo eu, porque peco máis de ser o contrario, non? Decir, bueno, sí, estuvo ben, pero hai que ir a por tal. Estivo ben, pero entonces agora sí que supoño que tamén porque os meus amigos, compañeiros e tal, todo o tempo me están repetindo, jova, Sabela. En plan, rebaja un pouco la exigencia, claro, sabes? Exacto, ¿no? Sí, Unha ahora cosa é ser sí ambiciosa, non? Pero claro, ten que ser realista, que é unha pasada. Exactamente, entonces ahora sí que estou como intentando disfrutar de todas as cousas que logro. De feito, esta xira para min foi un logro moi grande, porque salir hoxe en día cun proxecto que é pequeno, que é independente, que por todas estas salas e defendelo así, pois a verdade é que me sinto bastante orgullosa. E agora por onde andas? Por Orol, polas Pontes, por onde andas? Agora ando, pois non mira, queres dicilo? Na semana pasada estaba en Madrid, hoxe estes fin de estarei por Viveiro, porque o resto tamén son moi metalera, como moitos saben, e pasareime algún día por ali, vou camiñando polo mundo. Pero ao final unha sempre volve a casa, non? Sí, eso é verdade. Sempre volve a casa. Sí, ali coa miña natureza, cos animais, que é o que máis paz me dá na vida, a verdade. Sí, que ben. Véxote fantástica, Sabela. Moitas gracias. E ganas de verte ademais sobre os escenarios. Ojalá. Que estaremos, lembren en Betanzos, o 6, o 20 no Grove, o 1 de agosto en Bueu, e algunha cita e algunha data máis que sairá por aí. Quedamos con este Hey My Love. Moi ben, pois sí, que sigan as redes, porque aí temos a de Farte todas as salas de Galicia que xa as lanzamos a partir de outubro, estamos, ojalá nos vexamos nun directo. Seguro que Kiko, sí. Eu vin aquí, ahora toca che ir a ti por ao directo. favor, necesitas un instrumentista, que che falta por aí? Algún músico? A ver, corista, vai, la vai a túa carreira para aí. Grazas, Sabela. Gracias a ti. E a todos vostedes, sexan felices. Ata mañá.